seguinte participante era Juan Hermida, pero Juan Hermida, por problemas familiares, non pode aparecer aquí. Íbanos falar algo sobre este novo andazo que volve a aparecer en Ribanosa das eólicas, pero evidentemente non o vai facer. No seu lugar vai nos decir algo outro dos participantes, outra vez Alberto. Moi breve. A ver, aquí era Bruno que tiña preparado a presentación para falarvos do traballo que levamos, porque hai traballo que non se ve. Aquí no IEN vedes as seiras, vedes esta revista, pero hai moito traballo que facemos todos os días algunhas persoas que non se ve. E un dos traballos que levamos anos facendo é a da loita contra a depredación dos parques eólicos que nos queren poñer aquí na Serra da Grova e en toda Galicia. Entonces, agora resulta que nos venen outra vez, despois de botar abaixo 6 parques eólicos que querían poñer na Grova, agora deixaron pasar 2 anos e volvemos con outros 4 parques eólicos, que en realidade é un. O que pasa que teñen 4 nomes distintos, 4 proxectos distintos, e cada parque ten un aeroxerador nada máis. Pero, bueno, comparten subestación, comparten torre meteorolóxica, e comparten as poligonais dos polígonos de cada un deles. Entón, claro, estamos en período de alegacións, ata o día 18 podedes entrar na página do IEN, podedes, ou de Salvemos Monteferro, cualquera das dúas páxinas vos leva a unha alegación básica que pode presentar masivamente canta máis xente millón para intentar paralo outra vez. Por outra parte, esa alegación que vos vedes aí, que ocupa 2 folios, un folio por 2 caras, é un resumo de unha que ten unhas 300 páxinas, porque cada apartado das alegacións que facemos aí, o arqueolóxico, o etnográfico, o biolóxico, o de augas, pois distintos compañeros facemos un traballo exhaustivo poñendo negro sobre blanco todas as contradicións do que os proxectos presentan un estudio de impacto ambiental tan pobre que dá vergonza, pero sin embargo presentan e fanos traballar porque se non alegamos a Xunta daríalle pa diante. E despois incluso o señor presidente Rueda, como escoitei o outro día por casualidade na radio, dice que se dudamos dos científicos e dos técnicos que decían que Altri que non contamina e que Altri que está ben, que son postos de traballo, etc. Pois a verdade é que eu podía poñerle nun debate o arqueólogo que asina este proxecto ou os biólogos que asinan este proxecto, podíamos ter un debate e que nos explicaran a ver de onde sacan a información e que ten que ver esa información coa realidade, vale? Bueno, pois ese traballo hai que facelo día e noite, de madrugada, polas mañás, polas tardes, e non se ve. Vese ao final un poquinho, e son moitas horas de traballo. Este mércoles tuvemos unha charla en Vila de Suso para falar, porque estes parques eólicos van nas comunidades de Montes de Mougás e Vila de Suso, por suposto, sin contar para nada cos comuneiros. Eles presentan o proxecto, é de interés público, a Xunta di que é de interés público, e pa diante. Explicámosle ali aos veciños o que había. Resumidvos un pouco, eu non tiña preparado isto, pero no artigo aí ao final, simplemente para que vos dedes conta, según datos de 2024 da Red Eléctrica Española, en España atendes ao 56% da demanda eléctrica total con fontes renovables, sendo 32% obxectivo marcado pola UE para 2030. É dicir, que cumplimos con creces os obxectivos. En Galicia xa producimos exclusivamente con renovables máis electricidade da que consumimos. Un 142,72% do consumido é de orixe renovable, sendo o 32% obxectivo para 2030. Segundo datos do Observatorio Eólico de Galicia, a produción eléctrica de orixe eólica instalada e funcionando en Galicia abastecería a 15,5 millóns de persoas. En Galicia somos 2,7 millóns de persoas.
E a potencia eólica cautelarmente paralizada por este traballo que estamos realizando polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia, por os recursos que presentamos, cubriría a demanda de outros 8 millóns de persoas, con 23 megaproxectos mariños, que tamén non lle chega a terra, por la que non por no mar, cubriría ese consumo eléctrico de 58 millóns de persoas. Vale? Únicamente coa enerxía eólica terrestre xestionada pola Xunta, unha parte dela xa instalada e outra parte cautelarmente paralizada polo Tribunal Superior de Justicia, máis a eólica mariña, proxectada fronte á costa galega, atenderíase ao consumo de 81,5 millóns de persoas. Entón, que nos expliquen a nós que necesidade temos de destruir o noso patrimonio natural e cultural para producir toda esta enerxía que deixa beneficios exclusivamente cando son montados os parques. As persoas que traballan no montaxe e na fabricación, que agora xa non se fabrican aquí, que agora xa se fabrican fora. Despois, todo eso xestiónase cunha persoa sentada diante dun ordenador en Valladolid, en Madrid ou en Barcelona. E despois unha subcontrata que ven de cando en vez a revisar cada parque eólico para mirar se lle falta valvulina ou se hai que cambiar un cable, pero unha brigada de 6 persoas atende ao mellor a 7 ou 8 parques eólicos. E tributan todo en Madrid, aquí non se tributa nada. En Madrid non hai ningún parque eólico instalado. Vale? Bueno, entonces, todo isto de a transición enerxética, enerxía verde, non sei que, verde de qué? Verde de qué? Se destruímos o medio ambiente, onde está o verde? Efectivamente, a enerxía eólica, un muiño cando está dando voltas, contamina pouco. Non vou dicir que non contamina, contamina pouco. Contamina visualmente, contamina acústicamente, mata aves, mata morcegos, mata insectos, bueno, outras historias. Pero, bueno, teóricamente é enerxía limpa, igual que a enerxía hidráulica. Non produce efecto invernadeiro, como din por aí, pero si o produce porque o cobre, os materiais con que se fai as aspas, todo eso se consume. E agora véndenos con outro chiste, que é o da repotenciación. Sabedes que os primeiros parques eólicos que hai en Galicia están xa caducos. Son aeroxeradores pequenos, que xa teñen entre 25 e 30 anos, normalmente é o que lle dan de vida a un aeroxerador, non? Pois xa hai que sacalos porque, primeiro, son vellos e non son funcionales, hai que cambialos, e en segundo lugar, é máis interesante poñer máis potencia e poñer muiños máis grandes. A repotenciación queren que apaguemos todos nós, é dicir, estuveron producindo, ganando diñeiro, porque a electricidade aquí non a pagamos máis barata que en outros lugares. Nin nos concellos que teñen montóns de eólicos a pagan máis barata. Pagan o que lle chaman un imposto ese de actividades económicas no concello, e pouco máis, e pagan un canon, que estes primeiros parques eólicos foi un tomo, porque foi todo un fraude, porque puxéronos e os propietarios do terreno non lle pagan, en algún sitio non lle pagan nada, os últimos que se están poniendo sí, pagan un alugueiro. Esos son os beneficios que quedan aquí, pero os grandes beneficios van para fora. Bueno, a repotenciación ahora queren que apaguemos todos cos fondos europeos de estes de Next Generation, para o que lle chaman a descarbonización, etc. Caramba, é porque non reparten os beneficios entonces. É porque algúns parques que hai por aí non os fan mancomunados ou non os fan que os concellos teñan unha parte ou os propietarios teñan unha parte. É dicir, por que non fan unha cooperativa? Hai que poñer aquí un parque eólico? Bueno, pois os propietarios do terreno teñen unha parte, o concello ten outra parte, a administración ten outra parte e a empresa privada que explota ten outra parte. E daría o beneficio para todos. E probablemente non sería necesario poñer tantos parques eólicos, que a clave está niso. Non é necesario poñer tantos parques eólicos. Producir tanta enerxía, moita da enerxía que estamos producindo aquí en Galicia, pérdese. Vístelo estes días pasados, que fixe moito vento e que choveu moito, que decía na radio que a electricidade que tiña precio negativo.
É dicir, non é que valer a cero o precio negativo para eles e nas subastas deles, porque o usuario final non se lle nota. E cando hai moita enerxía que está producindo, non hai que metela, pois hai que tirala. Ou parar os eólicos, ou tirala. Bueno, pois o tema é ese, que é simplemente un rollo especulativo, e nós non queremos na Serra da Groba muiños eólicos. Nós non queremos eólicos na Groba porque non os necesitamos. E se os necesitáramos, en caso de necesitaros, pois cooperativas de propietarios e comunais dimensionadas, nada de grandes monstruos que deterioran o medio ambiente, que deterioran a paisaxe, etc. Bueno, vai nada.